Sí, bueno, levaba aí uns partidos que non quería entrar. Hoxe, a verdade que Caneiro puxo un balón moi bo aí no primeiro palo, toqueino así co coronilla e toda a tranquilidade, como din. Tiñamos ganas porque sí que é verdade que nos víamos moitos partidos superiores, pero, bueno, facíanos falta, tiñamos ganas dun partido con moitos goles, que a xente disfrutara e disfrutar todos. Creo que estuvemos a un nivel de moi bo desde principio a fin, que non lle dimos chance ao rival e hoxe as cousas saliron ben. Bueno, é moito pedir, eu, como sabe todo o mundo, nunca fui un tío moi goleador, si que máis asistente, pero, bueno, si se poden marcar, claro que sí. Sabemos tamén, eu sei da capacidade goleadora de Breixo, sempre tuvo máis gol que a min, o que pasa que costalle algo máis porque é central e tal, pero si, temos unha competencia moi bonita, a verdad. O que che digo, seguramente por xogadores, por uno que se está collendo experiencia como adestrador na categoría, pois seguramente se o favorito por a forma de xogar. Eu creo un mes o equipo que máis me gustou, ten bastante plantilla, bastantes opcións para rotar e cada domingo pois optar por varias cousas, tanto de sistema como de xogadores. Bueno, creo que se sigue así, pois vai estar arriba a final de temporada e vai gañar a Liga. No, sí, a verdade é que foi algo moi cómodo o partido, pero, bueno, a primeira parte gustounos máis apretar. Ao principio, sobre todo, a salida de balón diles, que deixábamos moito que controlar o balón, pero, bueno, despois xa fomos remediando, e xa despois tapando esos huecos que tiñan que a salida co medio tamén, e despois, bueno, xa os últimos 25 minutos xa non querían nin xogar eles, nada, entón foi un partido moi fácil, basicamente. Físicamente ben, ao final non é un ritmo tan alto como o vir de preferente, e ese ritmo é demasiado alto, pois é que é algo máis como ao ter moito balón temos moito tempo para descansar. O objetivo nada, seguir ganando un partido tras partido e conseguir ese ascenso que tanto merecemos. Sí, a verdade que, bueno, ao principio sí que é verdade que salimos bastante a competir, ao fin e ao cabo, cando veñen aquí a Moreira, veñen a dalo todo, bueno, xa se nos viu contra Perú, xa que fixeron un partido duro e, bueno, a raíz de sorprendimos e xa non deixamos como Ceda se viñese arriba. A verdade, ao principio un poquinho descolocado pola forma do movimento do corpo. Ao fin e ao cabo, chegar sempre da lateral dereito e despois pasar a izquierda, así que cambiou, pero ahora bastante ben, estou bastante cómodo. Bueno, este partido foi un partido duro a primeira parte, eles estaban bastante ben, costounos hasta encaixar o primeiro gol, pero a medida que meteu o primeiro gol xa fomos collendo ritmo e viñeron os demais. Sí, somos un equipo moi bo, con moi bo grupo, donde ti dis a competencia é unha competencia boa, donde iso é moi bo, porque durante a semana fainos traballar ao máximo todos para poder xogar o fin de semana.